Era unha vez o home. A Pax Romana. Alesia. Xulio César agardaba a rendición do xefe galo Vercingetorix, a quen acababa de derrotar. A brillante vitoria estimulou a imaginación de César, que daqui en diante xa non tería límites. A ver se apuramos un pouquiño, que non estamos de paseo. Andade máis lixeiros. Rápido, non quededes atrás. Ben guapiño. Xefe, hai de dous tipos aos que todo lles fai graza. Xa vou eu. Aquí está prohibido rir. Vamos esfolar vivos. César ditaba os seus comentarios sobre a batalla. Tal e como tiña previsto, os galos non deron resistido. Abondoume rodealos para provocar a escorrentada, e os fuxitivos cercámolos en Alesia. Quero que se diga que cando eu dirixo unha campaña, nada nin ninguén se pode opoñer. Todo se dobrega ante as miñas legións. Mañá Roma dominará o mundo, e non serán precisamente eses bárbaros galos os que me dean, xa que, se é preciso, exterminareinos a todos. E quero que o saiban. Esa árbore non crees que quedaría ben no teu xardín? Ti, gordo, quero que me leves esa árbore. Mimba! Que pasa? Pasar ou non pasar? Vela aquí a cuestión. Desta vez a República está en perigo, pero nós, membros deste Senado Augusto, imos deter ese general ambicioso. Abaixo César! Sí! Abaixo César! Adiante! Devólveme ese ganso. É meu, vino eu primeiro. Co triunfo de César, Roma non ía tardar en converterse na capital do mundo. No pórtico de Minucios distribuíase trigo ao pobo. Seguinte. Cando se tiña a sorte de ser cidadán de Roma, por que traballar?
xa que a cidade aseguraba o pan e máis a diversión. César fixo construir 2 teatros en hemiciclo unidos un ao outro. Vide, aquí hai sitio. Os xogos, os xogos, os xogos. A un sinal seu, os grandes edificios xiraban e uníanse formando un circo. Vel aquí unha innovación que marcaría un fito no campo do espectáculo. Ave, César. Ave, César, morituri de saluta. Piedade ou morte? Morte! A ver, ides pelexar polas boas ou hai vos que obrigar a golpes de látego? Oiche, xefe, teño unha idea. Que che parece, si? Abride! E é máis eu, amigo. Os edificios vellos da cidade, feitos case todos de madeira, adoitaban ser presa do lume e os bombeiros tiñan moito traballo. O lume é a lapa. A elocuencia é igual que a lapa e tamén exixe materiais que a alimenten. Como ela é efémera e ao consumirse alumea. E esa lapa... Bos días. Para a maior gloria de Roma imos construir calzadas. É moi sinxelo, mirade, area, seixos e lousas, todas van partir daqui. Vou vos facer unha demostración, vos non perdades detalle. A ver, unha lousa, non é así, non. Primeiro a area, despois a lousa, os seixos, non, os seixos aquí non. A lousa, vaya, tanto ten, van partir todas desta columna e van sucar o mundo enteiro. Ah, que gloria para Roma, e tamén para min. A calzada romana tiña como norma seguir a liña recta, fose cal fose o terreo, cousa que tiña os seus problemas. Oi! Ai! ¡Vamos, caballo! ¡Vamos! ¡Ay, ay, ay! Demo. Que anfiteatro tan fermoso se podería facer aquí. Cunha acústica formidable. No,
Non, deixade iso. Parade as obras. Vamos construir un anfiteatro. Pero, mestre, eu non teño plano ningún e non dispoñemos de materiais. Xa colocamos todas as lousas. Ai, levantadeas de seguida. Veña, veña, veña. Arredemo, pero que raio é iso? Importaríache explicarme por onde pasa a calzada? Meu centurión, xa viche o anfiteatro tan magnífico que construímos no sitio. Non che gusta, Por orde de César, seguide coa calzada. Vaya, vaya, os militares e a arte... Pois claro, iso é. Ai! Moi boa esta auga, teño unha idea. Sí, moito máis bonito así. Pero que é isto? E non foi boa idea construir esas termas, meu centurión? Está ben, non se fale máis. E coidadiño con volveres fa... Proba esta auga, é excelente. Chámante de Roma, ordes de César. Este carro está ao teu dispor. Non. Os carros de carreiras e eu, a miña liteira. Non, demasiado raquíticos. Prefiro este e aquel. Xa que decidín modernizar a cidade, imos derrubar as murallas antigas, desviar o curso do Tíber, instalar o campo de Marte e construir o foro de César aquí. Pero, César, non hai sitio abondo. Dis que non hai sitio, pois logo se fai, mestre. Demoler os edificios para volvelos construir sempre foi dar traballo. Promesas, sempre promesas. Só vos alimentan con iso. Cidadáns de Roma, unídevos contra os que abusan de vos. A injustiza invade as vosas cidades. Este é o reino da arbitrariedade, da corrupción, das libertades burladas, do abuso. Co meu último invento ides evitar traballos e suores, ides ver. Trátase dunha máquina nova que inventei eu. Va que é genial, Túrrase por ela e a columna... Ai, que pasa, que pasa? Ai, que catástrofe, que desgraza tan grande, ai. A pesar de algúns problemas, as obras seguían adiante. Isto non avanza, ten que estar rematado nun ano, 8 meses. Non, César, un ano son 12 meses. Son 8. Escoita, César, vouche explicar a miña idea. Cada ano está formado por primavera, verán, outono e inverno. A lúa chega á súa plenitude 3 veces en cada estación. Estas pódense dividir en 3 partes e teríamos 12 partes ou meses. Cada ano compónse de 365 días, que divididos entre 12 danos 30 días máis ou menos. Sobra algún, pero... Convencíchesme. Bravo. E así no ano 46 antes da nosa era nacía o calendario xuliano, o noso calendario. Vos, vide ver isto. Vamos.
Trátase da miña última invención, o reloxo d'auga. Cae o chorriño, move as aspas e... Lume, lume! Ali hai lume! Deixade paso! Paso! ¡Socorro! Ten cuidado! Aguanta un pouco. ¡Socorro! ¡Auxilio! Xa teño 2. Apura! Isto pesa demasiado. ¡Socorro! Xa! Solta! Xa! Grazas, amigos. Hei vos saber recompensar. Pero se son escravos, non lles debe dar as grazas. Cala! Iso é cousa miña. Fora! Xa me entenderei cos Como vosos que? xefes. A mansión nova do patricio Lucius Sergius, construída nun dos outeiros da cidade. Os nosos amigos gozaban de días tranquilos. Bos días, Flor, como estás? Moi ben, e ti? Veña, Flor, apura. Esfolado. Vaya, case. Lucius Sergius ia recibir a súa clientela. Os visitantes expoñíanlle os seus problemas e recibían consellos, recomendacións e aportaban a espórtula, é dicir, algunhas moedas de prata ou unha boa cesta de víveres, e así un atrás doutro. Petrus, a miña liteira. Lucius, á súa vez, ia visitar o seu protector para testemunhar a súa devoción. E... en fin, seguía o conto. Que tal, amigo? Hola. Un chouricín? ¡Ay, mal nacido! Vas más pagar, ¿eh? Cuidado! O cidadán romano dedicaba gran parte do seu tempo á discusión política e facíao ata nos sitios máis insospeitados. Deixo bola tarde libre. Consultados astros! Vede que fermoso atleta negro. As rayas da man! Quen compra este fermoso atleta negro traído de Nubia? Mirade para esta mociña. Amigos, vid aquí. Xa está. Velaquí o meu último invento. Unha máquina para chantar as columnas.
Está perfectamente a punto. Un invento xeneal, non si? Parade! Idete dese monstro! Vaime estragar toda a arquitectura! Paradea polos deuses! Paradea! Que desfeita! Que desfeita por Xúpiter! Apura, fillo, que imos chegar tarde. Ata logo. Adeus. Oi. Estuda moito. Sí. 3. 4. A Terra é unha bola suspendida no ceo, que a súa vez é unha esfera oca. O Sol xira no interior da esfera para iluminar tamén as pobres xentes que viven no outro lado cabeza abaixo. Ao longo do Tíber, por onde deambulaba Petrus, o noso amigo Pedro, chegaban as riquezas do mundo. Trigo de Exipto, aceite de España, chumbo, cobre, prata, marfil, panos, especias, sedas. O amo agardaba por Pedro nas termas. Bos días. Monitor, estás preparado? Non. Non. Esas pedras hai nas que levar arriba. Iso é arriba, iso. Oh, bos días, cidadáns. Bos días. Daquela... claro, agardade. A constelación dos astros anúncianos que haberá grandes cambios en Roma. Que vin facer eu aquí? Sí. Dentro duns días, acaso dunhas horas, asistiredes a un grande acontecemento. César, gárdate dos idos de marzo. Agradezo a túa intención, meu amigo, pero non se atreverán. Non. Ti tamén, meu fillo. Algúns decenios despois, viría ao mundo un neno cuxo nacemento marcou o ano cero da nosa era. E este acontecemento ia ter unha resonancia sen igual na historia dos homes.